Boas tardes a todos. Moi agradecido no nome do Concello por estar aquí. Esta é a terceira conferencia do ciclo de conferencias do Honorio Brigantino 2015 e vou facer unha pequena presentación deste gran autor, deste gran escritor e moitas outras cousas que é Tucho Calvo. Xornalista, escritor, editor e libreiro, Tucho Calvo, que naceu na Guaira, Venezuela, en 1954, é fillo de emigrantes e desde o seu nacemento ten un vínculo con esta cidade que xurde da íntima relación dos pais con quen sería o seu padriño, Pedro Seijo González, un veciño de Castro que tamén procuraba, alén do Atlántico, unha vida mellor. Xornalista vencellado a La Voz de Galicia dende 1976 ata 2010, nela exerceu os máis diversos cargos desde cronista parlamentario na primeira legislatura galega a redactor xefe de deportes, de cultura ou de accións especiais. Comezou no mundo da prensa en El Correo Gallego e colaborou posteriormente entre outros medios en La Región, Arriba, Opinión, Ciudadanos, Radio Francia Internacional e El País. A mediados dos 80 dirixiu durante unha breve etapa o diario La Crónica de León. Coordinou as páxinas literarias de La Voz co premio de novela por entregas ao que serviu de presentación a súa obra O Xabaril Branco, publicada por capítulos con ilustracións de Miguel Anxo Prado. No 2002 dirixiu a Biblioteca Galega 120 de La Voz e posteriormente impulsou outras dúas coleccións complementarias, a Biblioteca Gallega de Autores en Castellano 2004 e a Biblioteca Galega de Clásicos Universais no 2005. No 2002 lanzou con outra xornalista, Carmela González Bo, o proxecto Biblos Clube de Lectores e colección Mandaio, coa idea de facer visibles a produción cultural galega e portuguesa, así como os seus protagonistas. O proxecto completouse coa apertura dunha libraría na Rúa Santiago de Betanzos o 15 de agosto do 2013. Como escritor de ficción, deuse a coñecer con Froito das Lembranzas e autor de títulos como Pae, século XXI, Astra, o Confín, Telúrico, Luz de Abrente, Corazón entre desertos, O Xabaril Branco e Formigas. Escribiu unha biografía sobre Carlos Casares e outra sobre Valentín Paz Andrade e como autor de textos infantís asinou A castaña que chegou á árbore, Gati Pedro e Paxaro de Mar e Vento. Con todos nós, Tucho Calvo. Bueno, boas noites. Grazas a Alfredo por esta presentación, por convidarme a participar nestas xornadas e grazas a todos vostedes por acompañarnos. Bueno, é evidente que hoxe saco unha voz de tenor que non é a miña, que se puidese manter, pois daríame moito xogo na lírica, pero non é o caso. Fixen un texto que leerei e que de algún modo pois responde a pregunta que máis veces levamos escoitado na librería Carmela e máis eu dende que hai ano e pico puxemos en marcha ese negocio que é por que estades en Betanzos ou que facedes en Betanzos. E bueno, tratando de trascender un pouco o ámbito persoal que interesaría menos e convocando como disculpa os moitos autores que viñeron
e regresaron a Betanzos cos seus textos unha e outra vez. É basicamente un texto de evocacións. Hai un aroma, un aire cálido que sube pola ría, co que me atopo de cote axiña que uns rayos de sol amornan esa fenda que se abre na galla dos ríos que apreixa a cidade. Betanzos, navío de terra que fende as augas, con vocación de abrirse ao océano, de facerse ao mar para achegarse aos mundos. E todas esas veces, cando cruzo a ponte da Galera, e as augas baixan como fan tantas veces, un par de veces ao día, cando baixan río arriba contra a natura, impulsadas pola marea e acompañadas da brisa máxica, quente, nutricia e evocadora, cantas veces iso ocurre, digo, eu regreso a Betanzos. Pero non polo camiño que sube ata esta praza do campo e que prácticamente a diario percorremos Carmela, eu, as nenas, cara a nosa librería no Cerne Rexo, onde plantaron as raíces os máis antergos de Banceiros. Non é iso. Regreso ao meu Betanzos de hai moitos anos, dos anos 60 do século pasado. Fago sen pedantería, nin por facer unha cita agora que todo o mundo repite con maior ou menor fortuna, de a cabalo dunha etérea Magdalena. E a dos verán sin fin duns nenos que vivían arrentes das moitas miserias, que tentaban esquecer o inverno cruel dos abañóns ensanguentados, que torturaban as orellas e os dedos e dedas, aqueles que proían que nin o demo cando non lles daba por doer e facernos a vida imposible. Pero nenos libres, con dereito a xogar e beber a vida a carón dos amigos e amigas, a aprender dos xogos e das relacións de todo tipo que se establecen neles. Criaturas que non estaban estresadas por deberes, actividades, pero, bueno, non é disto do que quería falarles en definitiva. Os estudantes, aínda que botásemos unha man nos chollos do campo ou en calquera outros, éramos privilexiados con vacacións de 3 meses que me permitiron un ano percorrer por completo o camiño en procura non tanto do tempo que fuxía como do que estaba por vir. Desde logo lamento non ter a capacidade para poder facer agora esa ruta de volta coa excelencia dun vagaroso discorrer polo camiño de Suán. Un mesmo aire cálido e un idéntico olor que semella penetrar por todos os poros e sentidos do meu corpo transpórtame por igual aos xuncais de dúas das miñas patrias de xuventude, Loiba e Betanzos. Alí, ao norte de Ortigueira, cada verán agardábame a tarefa de agadañar as guedellas de herba e xunco que pasaran parte do inverno debaixo da auga das enchentas. Facíamolo miña nai e máis eu ao abrir o día moi cedo para poder quedar logo libre nas horas tórridas do mediodía. Varios kilómetros diarios de carreiros e camiños levábannos á praia ou logo sempre a 2 pozas da pequena ría de Esteiro, as chamadas Resaca e Tres Rías, para nadar e mergullarnos. Olor quente, húmedo, salgado, doce con puntos de amargor, singular e inconfundible dos xuncais, onde nos queimábamos literalmente sen cremas protectoras ni máis cuidado que o de non bañarnos antes das 3 horas despois de comer. E a lectura, cando puiden transitar dun tirón por el camino de Suán, a la sombra de las muchachas en flor, el mundo de Guermant, Sodoma y Gomorra, la prisionera, la fugitiva y el tiempo recobrado. Ao cruzar pola galera,
Son moitas as veces que lembro tamén que fun neno en Betanzos. Tantas visitas no verán a Castro, a casa do meu padriño Pedro Seijo, tan unido á miña infancia en Venezuela. E tantas veces, co seu sobriño Pedrito e outros amigos, baixamos directamente ao río, leiras abaixo, nunha paisaxe dominada entón polo lúpulo, para procurar entre os xuncais os pozos onde bañármonos, ás beiras onde estomballarnos ao sol. Teño a seguridade absoluta de que Betanzos estivo entre as primeiras visitas que fixen cos meus pais cando chegamos de Venezuela, eu con 7 anos. E xa estaba aí tamén para min, con independencia da súa antigüedade, o pasatempo. Algo lembro aínda de algunha aventura polas súas ruínas. E regreso a él preguntándome se construir parques así, aínda que esta sexa certamente unha obra excepcional, non era unha moda de París que os grandes ricos espallaban polo mundo para asombro dos seus veciños. Pregúntome se os Naveira sentiron o mesmo sopro inspirador, por exemplo, que aquel magnate Leónidas Urízar que protagoniza El Mocho, bueno, non protagoniza, que aparece en El Mocho, obra de un José Donoso inspirador de tantas explosións imaginativas sudamericanas. Aquel Urízar, enriquecido co carbón que outros procuraban mergullados en abafantes pozos sin aire, nas entrañas da terra, na dor imposible impedida pola miseria. Urízar e señora que desde París soñaban cun paraíso na península xacente á súa mina, cun palacio morisco, que tamén isto do palacio morisco algunha cousa me evoca nesta cidade, nunca concluído, pero que tiña, e cito, chimeneas renacentistas, balaustradas de mármol, estatuas de fundición para distribuir por los jardines. Isto algo nos lembra, non? Seguro que vostedes regresan tamén a ese Betanzos das vellas fotografías do pasatempo aló nos primeiros anos do século XX con familiares dos Naveira no estanque del Retiro. El ingenuo magnate, di Donoso en referencia ao seu Urízar, había previsto que sus hijas pasearan en decorativos grupos bajo sus sombrillas por el Valle de las Hortensias, entre grutas simuladas, invernaderos e unha lagunita con cisnes. E mesmo poden vostedes, se o desexan, subir ao pé do xigantesco león do pasatempo para contemplar a cidade desde alí, e, do mesmo xeito que as fillas de Urízar, ir a apoyarse á balaustrada de falsos troncos que circunda la glorieta. Non estou inspirado e confúndome hasta lendo os textos en castelán e en galego, pero bueno, este era en castelán, son citas de Donoso. Pero no Betanzos, a miña infancia, eu non entraba pola galera. Non sei, algunha vez quizáis en días de feira, daquela feira desaparecida que enchía estes campos aquí á nosa dereita, cara abaixo. Daquela ponte era medieval e conservaba un arco gótico. Eu non reparaba niso nin en moitas outras cousas. Pero o encanto do vello Betanzos, do que nos privaron os anos do chamado desarrollismo, aquel anterior triunfo do cemento, tan demoledor como o que vimos de vivir hai pouco tempo, a foto armónica dunha urbe histórica feita aos poucos ao longo dos séculos, iso sí que perdurou sen dúbida como un atractivo indeleble no meu subconsciente xunto coa mágoa por un tesouro perdido. Non é extraño que Betanzos fose cidade de culto, lugar privilexiado a que todos querían ir e volver. Vila para o paseo e o disfrute, lugar de admiración e retorno, visita obrigada dos festivos e domingos para percorrer as súas rúas e gozar dun próspero comercio e dunha afamada gastronomía. As mesmas cousas que hoxe deben ou deberían marcarse como obxectivos para a súa recuperación.
Álvaro Cunqueiro retornaba sempre que podía, e tamén poñía mentes nas xunqueiras. Nun dos artigos que dedicou a Betanzos na serie que publicou en Faro de Vigo sobre vilas e cidades galegas e que aparece recollido no delicioso libro El pasajero en Galicia, di: siempre que pasé por Betanzos y bebo en Betanzos, me imaginé que algunos genios antiguos, quizás lacustres habitantes de las xunqueiras o los gnomos de gorra colorada del castro Dunota legendario, iban a soltar a Betanzos como un gran globo por ese pálido y profundo cielo que corona la ciudad. Porque, agrega noutro momento, en Betanzos, tras haber bebido bien el vino del país, lo que non levita navega. O noso acceso máis frecuente cando baixábamos de Castro era pola chamada Ponte Nova, de fronte, que eu además teria que preguntarlo a calquera dos moitos sabios que hai da historia da cidade aquí, pero creo que daquela a Ponte Nova era a Ponte Vella, pero bueno, non sei. Sempre tiven un lío co da Ponte Nova e a Ponte Vella en Betanzos. Pero, en fin, baixábamos, entrábamos por aí, de fronte ao Arco e a Rúa dos Ferreiros. E aí sí, aí había sempre o atractivo especial dun garda municipal empoleirado nun redondo e reducido altar, sempre co chifre a pedir atención e o casco branco, braceándose en acougo para dirixir un tráfico que, vistas as proporcións que debía ter e a que ten agora, supoño que era un tráfico que necesitaba dunha autoridade que fose conformando desde o comezo a cultura ou incultura que hoxe o encheu todo de coches. Porque, ao fin e ao cabo, nesta época, na miña aldea, que me conste só había 2 coches. E Betanzos había máis. Eran tempos en que se baixaba a pé a diario, e incluso máis dunha vez se facía falla, desde Castro ata a vila. Ainda así, lembro que nunha daquelas festas de verán xa houbera un terrible accidente de tráfico no que un coche levara por diante 3 membros dunha familia ali pola costa das Angustias. Foi unha desas noticias equiparables a calquera gran tragedia actual con, non sei, si con centos de mortos. Non estábamos afeitos a ese tipo de accidentes. Pero bueno, nos días de festa, o percorrido era un paseo que non cansaba nunca. E dos caneiros, bueno, si miro cara aí que vos vou dicir eu. Por entón, todo estaba inzado de romerías campestres por Galicia adiante, de grandes e pequenas romerías. Habías en todos os sitios. En Loiba chamábanos sobre todo a do San Pedro en Bares, con mantéis enchendo de cor a paisaxe de enormes penedos que facilitaron, hai tantos séculos, a construción daquel coído fenicio e que inspiraron, seguramente en data moito máis recente, aqueles dicires de que hai de ir catar a Bares se en Bares non hai que ver, só penas e penascos e zopetar e caer. A outra romería que nos facía especial ilusión era a do Carme de Soutomoro, un lugar agachado ao que íamos desde a miña casa por un camiño entre os pinares para merendar nuns prados ao pé dun pequeno regato. Os caneiros, claro, era o superlativo na comparanza. E a xira polo río concédelle unha singularidade que por forza tiña que marcar moitos dos retornos dos que hoxe falo. A esa singularidade refírese Xulio Cuns cando prologa a fermosa edición do Poema dos Caneiros ilustrada por Xesús Núñez. Un poema recuperado 42 anos despois de ser creado para concretar nesa edición un dos retornos de Novoneira á cidade. E cito a Cuns: o poema hai anos que foi escrito, 1955. En el reflectidas as vivencias íntimas dun xove poeta no decurso dunha festa que podemos chamar fantasmagórica, que se celebra a bordo das lanchas que cruzan un río
alumeada por luces escintilantes reflectidas nas augas. Pero hai que saber que río, porque non todos son iguais, nin semellantes, nin parecidos. Hai ríos bravos, hai ríos mansos, hai ríos de vagar, sí, vagarosos, lentos, repousados. Uxío Novoneira defíneo, descríbeo, plasma no seu estilo de máxima precisión, na concisión xenial que extrae todo o zume a cada palabra que utiliza. Claro, fixo os eidos e uns poucos poemas máis, pero que son quinta esencia, delicadeza, que apreixan todo. Claro, poucas palabras precisa Uxío para retratar a noite máxica sobre o río dos Caneiros. En realidade, un verso: mandeo inorde ao son da noite. Por Betanzos pasa tamén con Manuel María, e cito os seus versos: despois de ir aos Caneiros, teimei en ir a Viveiro, e fun con outros romeiros polo verso de Noriega: vas para Monxa en Valdeflores e es vacante no naseiro, soñando tamén se chega e se tiveron amores. E vela aí a outra gran festa do verán galego que era referencia na miña xuventude, ao pé doutro río, o Landro, nas veigas verdes que o abeiraban aló pola zona de Viveiro. Pero en Betanzos, volvendo a Betanzos, os Caneiros e o globo. Xa se ve que para Álvaro Cunqueiro toda a cidade é un globo que pode facer dela unha aparente próxima e que llamita moitísimo a esa cidade que levita, Castroforte de Baralla, que saiu doutra das máis ilustres plumas galegas, Torrente Ballester, como localización da súa La saga fuga de J.B. O texto do artigo que publicou don Álvaro no Faro en xullo de 1955 co título de Tratado del Globo de Betanzos é unha xoia. Escribe que pocas cosas más gratas, digo, para contar a los gentilhombres de Francia, como es, cual su rotunda gracia y el albedrío de su vuelo, el grande y admirado globo de Betanzos. Contar cómo se ve en la noche de San Roque ascender en el cielo betanceiro el globo ritual, lento, grave, sereno, como un sol, y cómo se encienden en la barquilla el azul, el verde, el rojo de los fuegos artificiales. El globo de Betanzos se rige por leyes que le son propias y que yo sostengo que contradicen las de la aerostática en razón de una cualidad o calidad espiritual que es propia de Betanzos y de lo betanceiro. Ahí remata a cita. Un espíritu de Betanzos, dice, que tiene la virtud de influir en la ocasión, el humo y el humor del aerostato. Das moitas ocasións que vivín de neno o lanzamento do globo, tantas veces no colo ou a cabalo de meu pai e miña nai, para poder sustraerme ás tebras do chan onde quedaba oculto pola multitude, teño a lembranza do día que desde o medio da praza puiden ver como o globo non estaba de bo xenio e cabeceaba como entolecido para rematar por convertirse en bola de lume. Non comprobei o dato, ni siquier yo preguntei a ningún deses vos amigos que teño entre os grandes eruditos desta cidade, moitos aquí presentes, pero recordo que todos falaron en aqueles días de que lle arderan os zapatos que o alcalde tiña na terraza. Non sei o ano, nin quen era o alcalde, simplemente a anécdota quedou na miña mente impresionable. Tan impresionable que xa daquela podía chorar no cine.
Miña nai convencérame para ir ver Tómbola. O local, o Cine Capitol. Cantas grandes oportunidades perdidas para a nosa cultura. Galicia contaba nesa época con máis de 300 cines distribuídos por vilas, aldeas, máis de 300 salas comerciais, e aquí en Betanzos, pois o Capitol e ese fermoso Alfonsetti. Un patrimonio que se deixou perder ata a situación de miseria actual, na que pouco máis temos que as multisalas concentradas cunha programación idéntica en todos os sitios e dirixidas por las grandes multinacionais, sin un lugar para o cine independente e moito menos sin a posibilidade que nos ofrecerían de dar unha chanza ao noso propio cine. Este é un tema que me encanta e que eu seguiría a partir de aquí falando do que pode acontecer na mesma liña coas librerías, porque o día que moito antes de ser libreiro ou aprendiz de libreiro xa o decía e o escribía, o día que perdamos as librerías será prácticamente o final da cultura galega, porque terán forzosamente que desaparecer non só os lectores en galego, sino as editoriais, etcétera, etcétera. Caeremos nas mans, como agora co cine, de salas, bueno, de cadenas de libros nas que só poderemos ler os libros que nos cheguen de fora, impostos por razóns comerciais e culturais tamén, claro, evidentemente. Bueno, pero non me desvío, volvo ao reo. No Capitol, vivín con intensidade aos meus 8 ou 9 anos, calculo eu, porque a película é do 62, as aventuras daquela Marisol tamén aínda nena, coa que medraríamos hasta coñecela como portada de Interview, ou como unha muller firme e creíble, activista, que se chamaba Pepa Flores. Bueno, falei de Cunqueiro, de Novoneira, pero son apenas 2 exemplos, unha pequena mostra inicial dos escritores que retornan a Betanzos ou que procuraron o escaparate desta cidade histórica ao longo dos séculos. Non pretendo ser exhaustivo, obviamente, porque non chegaría toda a noite para seguir o tema, pero abonda con ver cantos dos últimos homenaxeados nas letras galegas tiveron relación coa cidade. Xosé María Díaz Castro, por exemplo, que dedicou un poema á muller betanceira, obtivo aquí o seu primeiro recoñecemento público como escritor en 1946, cando nos Xogos Florais dese ano foi distinguido por partida doble ao gañar os primeiros premios tanto na modalidade de lingua galega, co tríptico Nascida dun soño, como en castelán, con un longo poema que titulaba El cántico de la ciudad. Antes aínda, como recolle en un estudo que, por certo, publicou esa xoia que agardemos manter durante moitos anos, que é o Anuario Brigantino, digo que nun traballo da catedrática betanceira Concepción Delgado Corral recolle que Eladio Rodríguez, perdón, é que cando se improvisa sobre un texto escrito pasan estas cousas. Entón vou non ler como está. Antes aínda, como recolle a catedrática betanceira Concepción Delgado Corral nun interesante traballo que publicou no Anuario Brigantino, foi Eladio Rodríguez quen na cidade de Betanzos atopou razóns para o retorno. Aquí resultou ser onde se estreou e tamén onde máis premios conseguiu.
Foron dous os certames literarios promovidos polo periódico local Las Mariñas nos anos 1886 e 1887, resultando premiadas 5 composicións no primeiro, O Puzo do Lago, e no segundo, Os Orfos da Emigración, O Puzo do Barco, As Festas da Miña Terra e A Renego te Moda, todas elas publicadas posteriormente no seu primeiro libro Folerpas. O traballo de Concepción refírese precisamente ás dúas versións diferentes que existen do Puzo do Lago. Filgueira Valverde, o homenaxeado deste ano, tampouco pode pasar sen reparar en Betanzos e as súas seculares tradicións. Faino en diversas ocasións. Eu lembro a admiración que nos meus pais e en min mesmo despertaba a danza dos arcos do gremio dos mariñeiros. Era outro dos grandes pés dos festexos, coas bandas e con todo o barullo das atraccións. Pero Filgueira evoca outra tradición, para min absolutamente descoñecida, nun artigo que publicou en La Voz de Galicia en xullo do 93, no que se refería ao gamachiño, que, explica el, sería un diaño máis, pero saía cun paso de jugadores de doblones a los dados que virían dunha representación do sorteo da túnica de Cristo. Pérez Constanti supuxo unha etimoloxía exótica do portugués gamão, xogo de azar, e do inglés game para esta denominación de gamachiños. Na cidade das Mariñas, engade Filgueira Valverde, había outras perduracións do teatro sagro e refírese ao martirio de San Sebastián. Eses son algúns dos ilustres e algunhas das citas posibles entre as moitas referencias a Betanzos. Pero tamén eu teño, modestamente, o meu retorno literario a esta cidade no camiño do protagonista de O Xabaril Branco desde o Piornedo á Coruña para embarcar camiño da América. No capítulo que correspondeu ao 11 de agosto do 2002 na entrega diaria de La Voz, cando ainda eu non pensaba estar falando aquí e non tiña que facer a pelota aos betanceiros, dicía: máis que a ningún outro sitio do camiño, aquela chamada cidade dos cabaleiros encheu de admiración a Fito. Chegara seguindo o río Mandeo e o fresco acubillo das súas fragas, e pareceulle o máis fermoso que tiña visto dende que deixara Ancares e as casas en que a pedra pouco máis levantaba ca dun home para deixarse logo cubrir polo colmo. Percorría as rúas de Betanzos admirando escudos, arcos e columnas, paredes, portas e fiestras de pedras perfectamente encaixadas e traballadas como se fosen de manteiga. Bueno, non será en sentido estricto o eterno retorno tal como se formula na filosofía de Nietzsche. Pero, sen dúbida, hai algo na miña vida que me conduciu irremediablemente a regresar a Betanzos. Ademais de canto levo contado, de canto hai xa máis de 20 anos, Carmela e máis eu decidimos, ademais de canto levo contado, de cando hai máis de 20 anos Carmela e máis eu decidimos trasladarnos a vivir a Mandallo en Cesuras, lembramos como un gran agasallo a visita que un día puidemos facer aos castros do concello de Cesuras, guiados pola sabiduría de Alfredo Erias. Tamén el me facilitou importantes documentos e documentación para conformar aquela figura imaginaria, figura máxica do Xabaril Branco. Eu penso que meu padriño estaría feliz de verme hoxe aquí. Sei que non resultei demasiado obvio ou aburrido e ben merece que lle dedique estas palabras, como a todos os que estades aquí e aos descendentes del e daqueles amigos cos que compartín anos de mocidade en Betanzos, moitos deles asentados como comerciantes e veciños na cidade.
Realmente foron os primeiros en asumirme como un betanceiro máis. E agora, desde a librería no cerne mesmo do primeiro asentamento da cidade, Carmela e máis eu queremos ser útiles para contribuir a propiciar ese retorno masivo de vida e ilusión que Betanzos precisa e merece. Sexa como fora, rematarei por dicir con Cunqueiro que sempre queda algo que añadir en elogio e retrato de la ciudad de Betanzos. E creo que coa voz que teño non debo torturar vos máis. Moitas grazas.